En resposta ás críticas do alcalde de Lalín, que acusou os socialistas locais de entorpecer a consecución da rehabilitación do Pazo de Liñares, o voceiro Manuel González Aller aclara que o seu partido non puxo ningún atranco ao proxecto. E máis, lembra que xa en marzo do 2007 lle presentaron o plan funcional o daquela ministro de Cultura César Antonio Molina, aproveitando a súa presenza nos actos do centenario de Laxeiro. Contactos co goberno central que seguiron cunha reunión en Madrid meses despois e co compromiso do ministro de Fomento de dedicar a máxima cantidade do 1% cultural. El di que falou por teléfono con Pepe Blanco e efectivamente falou con el, pero el pretendía que lle deran o 100%, unha cousa que despois nós si tuvemos unha reunión con Pepe Blanco o 25 de xullo do ano pasado en Rianxo, e foi o que nos dixo que sí, que lle interesaba o proxecto, que xa sabía que había presentado con moi bons informes de cultura e que iba a facer o posible para que pasara a comisión. Tamén nos dixo que o 100% era totalmente imposible, porque o máximo legal era o 75%. Os socialistas locais critican que Crespo non xestionase aínda ningún convenio coa Xunta nin coa Deputación para conseguir o 25% de financiación restante e acúsano de querer enfrontar o PSOE co pobo de Lalín. En vez de ser unha alegría para todos os lineses, pois parece que quere ser un enfrentamiento co Grupo Socialista. Nos non nos importa, o que nos importa é que o Pazo de Liñares haya chegado ao Porto, pero quero que quede ben claro, en nome do Grupo Socialista de Lalín, que nós nunca puxemos trabas nin a este nin a un outro proxecto que nos parecera interesante. Desde logo, o que non